Ben, boa tarde a todas e a todos. Damos comenzo á sesión extraordinaria do pleno de hoxe. En primeiro lugar, excusa a súa asistencia ao concelleiro do Partido Popular Iago. Vale, pois excusamos a Iago. E o primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede da acta do día 30 de novembro. Algúnha manifestación? Enténdese, por tanto, aprobada. O segundo punto é o Plan Provincial de Cooperación a Obras e Servicios de Competencia Municipal, o Plan Único dos Concellos, o POS+, do 2018. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, en xuntanza do 14 de decembro, ordinaria de 2017, ditaminou favorablemente por maioría de votos a favor e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Vista circular da Deputación Provincial da Coruña relativa á comunicación da aprobación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal 2018 do 3 de outubro de 2017 e as bases do devandito Plan único publicadas no Boletín Oficial da Provincia número 188 do 3 de outubro de 2017, visto que na devandita circular comunícase a asignación do POS Plus 2018 ao Concello de Bergondo por un importe de 599.478,76 euros, proponse ao Pleno, previo ditame da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos POS Plus 2018 da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, solicitar a aplicación da achega préstamo provincial asignado aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo a achega provincial 2018, achega provincial 2017 e préstamo provincial 2018. Financiamento de pago a proveedores, 0 euros. Financiamento de gasto corrente, achega provincial 2018 aplicado ao financiamento de gastos correntes 2018, importe da achega da Deputación, 209.028,78 euros. Financiamento de investimentos, achega provincial 2017, investimentos financieramente sostibles, denominación, mellora de camiños con aglomerado asfáltico nas parroquias de Moruxo, Ouces, Bergondo e Guísamo. Financiación de investimento, achega da Deputación 205.084,84 euros, Concello 115.296,86 euros, orzamento total 320.381,70 euros. Aprobar o proxecto de obra incluído no POS Plus 2018 que se relaciona nesta táboa. O resumo do solicitado Deputación sería o seguinte. Para gasto corrente, achegado con cargo a Deputación 209.028,78 euros, achegado ao Concello 55.971,22 euros, total 265.000 euros. Para investimentos, achega 2017 con cargo a Deputación 205.084,84 euros, Concello 115.296,86 euros, total 320.371,70 euros. Os totais son total da chega da Deputación 414.113,62 euros, a chega do Concello 171.268,8 euros, totais 585.381,70 euros. Segundo, aprobar o plan complementario do ano 2018 no que se inclúen os investimentos financieramente sostibles que a continuación se indican a aprobar o correspondente proxecto. Denominación de investimento, mellora e asfaltado de camiños mediante regas e aglomerado asfáltico nas parroquias de Ouces, Lubre, Babío, Bergondo e Bixoi. Programa, grupo de programa 454, orzamento 200.048,53 euros. Terceiro, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, aguas e servidumes para execución das obras e que está en trámites de resolver o relacionado coas concesións e autorización administrativas que legalmente sexan necesarias. Cuarto, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal 2018 os fondos necesarios para facer fronte á chega municipal dos investimentos incluídos na anualidade 2018. Quinto, solicitar da Deputación Provincial da Coruña delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan que se entenderá aceptada se esta se produce efectivamente. Sexto, declarar que o Concello
non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan e, no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas acreditándose que a súa suma non supera o 100% do seu importe. 7. Autorízase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria da Tesourería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. 8. Facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Ben, pois como comentábamos na comisión informativa do xoves, é o segundo ano que cambian as bases do plan da Diputación, do que era o plan o POS, e agora, bueno, pois é o plan único, en donde hai unha parte que sí que obriga a que se executen obras que sexan financieramente sostibles, no noso caso a achega do 2017 como se lía na proposta que é de 205.084,84 e esa parte, para esa parte o que propoñemos é o proxecto de aglomerado que se citaba de 320.000 euros. Con este proxecto non é que se remate e que se poñan, bueno, pois digamos que todos os camiños en condicións, pero sí unha moi boa parte. Se a eso sumamos o que xa se está realizando do POS actual, o que vai a salir a licitación nestes próximos días de regas, pois entendemos que realmente lle damos un bo repaso, digámoslo así, a todo o Concello en cuestión de seguridade, tamén de seguridade vial, e que ademais lle facía moita falta. Algúns destes camiños eran onde tamén se pasou, estiveron afectados por obras de saneamientos e demais, polo tanto, pois se fai moita falla. A outra parte, a achega provincial do 2018, pois os 209.028,78, se propón a xustificación co gasto corriente e isto, eu comentaba outro día, non significa que non se fagan inversións. De feito, explicaba eu que este plan único sustituye tamén as subvencións en concorrencia que había para os plans de cultura, de deporte e de servicios sociais, plans que agora non existen, e iso non quere decir que non se estén facendo as actividades e que non se fagan tamén os investimentos tanto en cultura, en deporte como nos servicios sociais. O único é que agora esas actividades e esos investimentos se fan con fondos propios, porque precisamente o que se justifica para a Diputación pois é o gasto corriente, pois ven a través de temas de facturación de alumeado, temas de parques e xardíns, incluso a aportación tamén ao consorcio, moitas veces xa que é a xestión de residuos, é dicir, cuestións que son de competencia municipal. Polo tanto, xa digo, esa é a proposta, aprobar ese plan de camiños de 320.000 euros e despois tamén propoñemos para o plan complementario o proxecto de mellora asfaltado de camiños neste caso mediante regas e aglomerados, insistindo unha vez máis que as regas as deixamos para os camiños en donde ou ben non hai todos os servicios ou ben son camiños que apenas teñen tránsito pero que de todas formas teñen que ter un mantemento tamén regular. Se propoñen 10 camiños no proxecto principal, para que quede constancia. Camiño da DP 807 a Moruxo, camiño da DP 813 a Cangas, da DP 808 a Bergontiño, da AC 164 a AC 162, da AC 164 a Pedrosa, da AC 161 a Covas, da AC 170 a Cardosas, da DP 810 a Sampaio, da Nacional 6 a Rúa Nova e Loureda e da AC 214 a Valdomir. Isto xa digo é o proxecto principal. E no proxecto complementario o
camiño dende a intersección coa estrada DP 813 ata a Lagoa, camiño entre a intersección da DP 813 ata Campo Galán, camiño da intersección coa DP 811 ata Lubre, a intersección da 811 tamén ata a Igrexa de Santa Marta de Babío, intersección da DP 802 ata o lugar de Babío, camiño dende a intersección coas estradas AC162 e AC164 ata a Casa do Concello e camiño entre a intersección coa Estrada Nacional Sexta ata o lugar de As Cerqueiras. Ten a palabra a concelleira escrita. Sí, gracias. Bueno, no quiero entrar en bucle como el otro día con usted en la comisión informativa. Entonces, bien, a los proyectos son necesarios, pero no a destinar más de 200.000 euros a gasto corriente por mucho que lo permitan las bases. La razón es que usted aquí no aclara en qué se va a gastar y si el total aportado por la Diputación se llevase a inversión, tendríamos la certeza de que se iba a realizar, ya que en otro caso se perdería ese importe. De la forma legal que usted lo está haciendo, le estamos dando vía libre para hacer lo que le venga en gana. Nada máis. Ben, como lle decía outro día, efectivamente ese será un debate no próximo punto e en donde vostede tamén poderá ver que no anexo de inversións van inversións que van con fondos propios. Obviamente van con fondos propios porque estamos xustificando con gasto corriente os fondos que nos dá a Diputación, senón parte desos investimentos que van con fondos propios terían que ir cos fondos tamén da Diputación. Non é que vostede diga que non é que nos den carta blanca para facer o que queiramos. De feito, o espírito do plan único é precisamente que os concellos poidan destinar o plan da Diputación ás necesidades que crean con 20. E xa lle digo, si non é solamente neste caso de inversións, é que entonces eu lle pregunto as actividades de cultura, de servicios sociais e de deporte que viñan sendo financiadas con plans en anteriores convocatorias, agora as deixaríamos de facer porque non vai haber plans para actividade. Mire, eso es una cuantía mínima, no son 209.000 euros. Y como usted dice que cada cosa se habla en su momento, yo si quiere le cuento ahora el punto siguiente, en donde sé los presupuestos que se van a hacer con fondos, Diputación, etcétera. Pero yo creo que debemos de seguir un ritmo y un orden. O ritmo en todo caso, efectivamente, o marcamos así, pero eu lle repito que non é realmente ese criterio que vostede di. Pero efectivamente, non imos entrar en bucle. Es exactamente el mismo criterio. Non é. Bueno, ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Vamos a ver, eu me pregunto, unha partida tan grande que levamos de asfaltados, Cortiñán, Bixoi, prácticamente non vai ningún camiño, Cerqueiras, un camiño que vai servir a 2 casas que temos ali, e nada máis, toda esa zona que pasa, non temos ninguna opción. Pois mire, señor concelleiro, en Cortiñán realmente habería un camiño que podría ter mínima necesidade e que de feito por cuestións técnicas, de feito propuxemos tamén un camiño para asfaltar e técnicamente non se viu que tivera todavía esa necesidade. Probablemente dentro dun par de anos sí que se teña que asfaltar ou incluso o ano que ven, non agora. E en Bixoi, os camiños que necesitan realmente de ser asfaltados van a sufrir obras dentro de pouco precisamente cos saneamientos. Teremos que facer un próximo plan en donde despois de facer os saneamientos sí que teñamos que precisamente facer esas obras en camiños nos que estou de acordo con vostede que van a necesitar agora teñen unha necesidade relativa, despois a van a ter maior. Sí, vale, perfectamente, pero na zona de, por exemplo, Tras do Val, na zona de Raxás, aí están terminados prácticamente. Hai servicios, todos os servicios están listos. En Tras do Val imos meter un proxecto de saneamiento que chega á parte de Tras do Val. A parte de abaixo, do local social por aí, sí, que se vai meter acantellado, me parece moi normal que non se pero os da parte de arriba non entendo por qué. Os da parte de arriba, de feito, están asfaltados dende hai 2 anos e pico. Asfaltados, sí, con unha pouca gravilla, un pouco aquí. Xa lle digo, técnicamente nos propuxemos tamén esos camiños. Probablemente eses camiños sexan o próximo plan, terán que entrar no próximo plan. Estou de acordo con vostede. Moi ben, nada máis. Ten a palabra a voceira de Veciños de Bergondo. Sí, vamos a ver. Eu quería que, se me pode explicar brevemente, porque estou vendo aquí o asfaltado do lugar da Pedrosa, parroquia de Moruxo,
Eu, según entendo no plano, pois iría asfaltada toda a Pedrosa, non? Sí. Dende o stop da carretera xeral hasta o final de todo. Bueno, hasta onde indica o plano. Digo que eu non son un arquitecto, entón non entendo moito se vostede me fai o favor de explicar, eu simplemente estou dicindo eso. Bueno, e eu lle estou dicindo que é o que figura no plano, vale, que tampouco imos desgranar aquí camiño a camiño, que figura nos planos e efectivamente é a parte que figura aí documentada. Non fai falta ser arquitecto tampouco para ver nun plano ata onde chega. Probablemente toda a Pedrosa, non, eu entendo que este é o camiño principal realmente da Pedrosa. Haberá camiños auxiliares que non están contemplados. Por exemplo, aquí hai un margen que pon hasta o stop, isto me imagino que será o camiño que vai ao centro social, non? Sí, Entón, hai unha baixada que, sí, esa pequeniña vai dar baixada. A carretera despois abaixo a C164. Entón, a miña pregunta é, dendo centro social, atrás hai unha sinal que se fixo pouco de carretera cortada, ese trozo van a asfaltar? Pois probablemente non, se non está aquí será grafiado, non? A vostede é normal que se deixen 100 metros sin asfaltar un camiño? Pois moitas veces hai que ver as condicións do camiño. Claro, se está cheo de baches. Bueno, haberá que velo mellor incluso no seu momento. Perdón. A ver, eu penso que de facer unha cousa, facela como é debido. Sí, estou de acordo con vostede. Entón, a usted parece normal? O sea, que paremos de asfaltar xusto no centro social e do centro social para diante se corte. Pois probablemente ao mellor é porque hai cuestións en donde é dubitable a titularidade, moitas veces. Polo tanto, nese caso, e como nós temos aquí que certificar a titularidade, pois entonces precisamente... Camiño privado. Non lle estou afirmando nada, lle estou dicindo que podería ser unha das cuestións e como está supervisado tamén técnicamente, pois que podería ser unha das razóns. No caso, si no seu día despois se ve, nós non pretendemos con este plan que quede asfaltado todo o concello, obviamente, quedarán todavía fases e camiños, obviamente, que requerirán. Todo non se pode facer. Dunha vez non. Aí estou totalmente de acordo con vostede. Ahora, o que se faga ben. Ben. Parece? Eu penso. Sí, perfecto. No, perfecto. Por aí pasan veciños que están pagando os impostos, me imagino que tamén terán dereito a que se asfalte. Ou non? Como que non é de pé, a ver, todos somos iguais, creo, non? Entonces, Sí. de verdad, No, pero a ver, os camiños moitas veces tamén pasan polos que non digo que sexa este caso. Os camiños tamén pasan polos camiños privados, os veciños pasan polos camiños privados. E tamén pagan impostos, e máis nós non asfaltamos os camiños privados. Solamente poño eso tamén como unha cuestión que non digo que sexa o caso, pero que eso se dá a día de hoxe. entón, como antes Nada se máis, faltou. o sea. Vale, perfecto. Vale. Bueno, é o seu punto de vista, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de Anova. Nada, só matizar unha pequena cuestión. Dicía vostede 10 camiños, en realidade son 10, hai camiños que son individuais e algúns son, digamos que colle un entramado dunha zona, non? Entón, estou pensando, por exemplo, en algún da zona de San Paio, de Valdomir ou mesmo da Pedrosa, que serían dúas ramificacións, non? Quer dizer, son 10, pero a mellor son uns pouquiños máis como resultante final. E pouco máis. Hai camiños que efectivamente se tiñan previstos, comentouse o de un principal de Cortiñán, algún de Bixoi tamén se tiña contemplado, e, bueno, por diferentes casuísticas, porque falta o tema do saneamento, porque o criterio técnico dixo ou considerou que non procedía, porque non estaba suficientemente deteriorado, digámoslo así, ou ben algún camiño que se asfaltou con regas, eso sí, pero a mellor fai un ou 2 ou 3 anos, non? Parecía un pouco volvelo meter xa, pois un pouco prematuro, quizáis, non?
E pouco máis a que comentar ao respecto. Si, lle comentaba ahora precisamente os camiños que vostede citou se lle pasaron ao técnico e foi precisamente o técnico o que ten tamén que facer un informe en donde, ao ser financieramente sostibles as obras, ten que realmente verse a necesidade que a real a día de hoxe. Por iso lle repito que nós tamén nos propuxemos, pero que non son camiños que agora mesmo estean todavía nesa necesidade. Incluso, aínda sabendo, todos, que este plan, o aprobamos hoxe, espero, se aproba despois en Diputación, teñen que vir as autorizacións, se licita e, polo tanto, as obras non se vayan a estar facendo como mínimo probablemente hasta o verán. E que, de feito, van a pasar por eses camiños e por estes camiños outros 6 meses. Vai a seguir pasando o inverno e os camiños van a estar peor, non? No próximo plan, xa lle digo, se terán que meter porque esa necesidade a vimos todos, Por exemplo, me vas a Global, non? Temos dúas vías principais, a arriba e a baixo, e que non entre ninguna As dúas, con todos os servicios, que, bueno, facen un pouco as dúas se propuxeron pola miña parte, de feito, Pero e non vai ningunha. Fíjese vostede, ás veces incluso, non? No, pero xa lle digo, cando se remate o saneamiento, aí se teñen que meter. Se teñen que meter cando se faga o saneamiento. Ben. Sí. Ahora estou pensando eu, si vostedes, bueno, dentro deste plan, concretamente da Pedrosa, o van a asfaltar cando puxeron os burros ou os mulos, non sei como se chaman. Os lomos, sí. Os lomos esos. Pensouse que se iba asfaltar? A ver, isto o estamos propoñendo agora. De feito, hai algún camiño que efectivamente que ten eses lomos de burro. Aínda así, e dado que, repito, que estos camiños aínda se van a asfaltar, van a tardar bastantes meses, bueno, pois os lomos de burro, como chamamos, ou de asno, agora xa non me recordo, pois son, en todo caso, todos sabemos do que estamos falando, non? Era unha obra que xa estaba contratada e estaba xa planificada con anterioridade. E a pesares diso, consideramos que agora, no momento de asfaltar o camiño, que se deberían asfaltar igual. Co cal se teñen que contemplar precisamente esas accións. E, de feito, estaremos mellorando igual a seguridade vial durante estos 6 meses, ou 7, ou o tempo que pase. De todas formas quedarán, claro. Sí, claro. E que xeito, bueno, baixo o meu punto de vista, non é por que xeito terá facer os lomos e despois asfaltar? Non será mellor asfaltar e despois os lomos? Por suposto, pero como os plazos, os tempos non son os mismos, polo tanto, hai accións que xa están tendo a día de hoxe pois un beneficio realmente, e isto, como non imos aprobar e facer as obras xa, porque sabemos como os tempos que levan estos procedimentos, bueno, pois en todo caso creemos que é unha cuestión igualmente paralela. Mire, eu feito está. Eu voulle dar un consello e co mellor desexo do mundo, unha cousa é gastar e outra cousa é invertir. Por suposto. Para min, desde veciños de Bergondo, permítame, sin ánimo de ofender a nadie e que nadie me colla mal, pero isto foi tirar os cartos. Bueno, esa é unha apreciación súa. Nada máis. Moitas gracias. Me permite, ya que veo que hai segunda ronda de intervenciones hoy, hablando del tema de la Pedrosa, que es un tema que yo ya le comenté, no en pleno, sino, perdón, que yo le comenté a título personal. Hay una carretera que está cortada, justo la que baja de la Pedrosa a la Chela, por un muro de una finca que está caída. Esa carretera es muy transitada. Bueno, era muy transitada, ahora no podemos transitarla más que andando. Vale, entonces, si se puede tener en cuenta, se lo agradezco. Votos a favor da aprobación do plan único? Votos en contra? Abstencións? Ben, enténdese, por tanto, aprobado. Ben, o terceiro punto é o orzamento municipal do ano 2018. Acordo que proceda.
Ben, a Comisión Informativa, en xuntanza o 14 de decembro, ditaminou favorablemente por maioría de votos a favor e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Formado por esta Alcaldía Orzamento Municipal por exercicio 2018, o que se lle unha documentación que preceptúa o artigo 168 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, realizada a tramitación segundo o sinalado na legislación vixente nesta materia, artigos 162 a 171 do citado texto refundido e artigos 18 a 20 do Real Decreto 500 de 20 de abril de 1990, visto o informe emitido pola intervención, proponse a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o límite máximo de gasto non financiero que ascende a contía de 6.693.554,1 euros, coherente coa estabilidade orzamentaria. Segundo, aprobar inicialmente o orzamento desta entidade para o exercicio de 2018, sendo a contía fixada tanto en gastos como en ingresos, un total de 6.140.645,89 euros, asignando a cada un dos capítulos as seguintes cantidades. No estado de gastos, capítulo 1, gastos de persoal, créditos iniciais 1.852.218,88 euros. Capítulo 2, gastos en bens correntes e servizos, créditos iniciais 3.201.733,6 euros. Capítulo 4, transferencias correntes, créditos iniciais 252.079,29 euros. Capítulo 6, inversións reais, créditos iniciais 812.614,66 euros. Capítulo 8, activos financieros, créditos iniciais 22.000 euros. Total de créditos iniciais 6.140.645,89 euros. No estado de ingresos, capítulo 1, impostos directos, previsións iniciais 2.295.175,12 euros. Capítulo 2, impostos indirectos, 30.000 euros. Capítulo 3, taxas e outros ingresos, 1.313.367,80 euros. Capítulo 4, transferencias correntes, 2.230.818,51 euros. Capítulo 5, ingresos patrimoniais, 44.199,62 euros. Capítulo 7, transferencias de capital, 205.084,84 euros. Capítulo 8, activos financieros, 22.000 euros. Total, 6.140.645,89 euros. Terceiro, aprobar igualmente as bases de execución do devandito orzamento. Cuarto, aprobar a plantilla de persoal funcionario laboral segundo consta no expediente. Quinto, que se expoña ao público polo prazo de 15 días hábiles para os efectos de reclamacións conforme ao preceptuado no artigo 169.1 da citada lei. Sexto, que no suposto de que non se presentaren reclamacións contra o mesmo considerarase definitivamente aprobado, debendo cumprirse o trámite da súa publicación, resumido por capítulos no Boletín Oficial da Provincia, xunto coa plantilla de persoal segundo dispoñen os artigos 127 do Real Decreto Legislativo 781 de 18 de abril de 1986 e 169.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Noutro caso, procederase de acordo co previsto no número 1 deste último artigo. Sétimo, que de conformidade co número 4 do mesmo precepto legal remítase copia do referido orzamento á Administración do Estado e da Comunidade Autónoma. Ben, pois tamén, como lles comentaba o outro día, bueno, a proposta de orzamento que se trae difire bastante, e así xa se fai constar tamén na memoria da alcaldía con respecto ao ano 2017, no que tiñamos un incremento de ingresos pola regularización que se estaba a facer do catastro. Ese tema, que era un tema extraordinario e que supuxo un incremento no capítulo de inversións, foi o feito puntual do ano pasado. Entonces, por lo tanto, este ano 2018, para o ano 2018 a proposta sería máis ben comparable co ano 2016, pasando a proposta de orzamento de 5.976.000 a 6.140.000, que son os límites realmente polos que nos que anda o Concello de Bergondo. Ben, efectivamente, o capítulo de inversións únicamente está en unhas cantidades de 812.614,66 euros, que xa digo eu tamén que non nos parecen as suficientes, que desexaríamos tamén que fose superior.
Pero, en todo caso, como lles digo sempre, temos un límite que son, obviamente, pois os ingresos, e son eses 6.100.000 euros. E tal incluso como se comentaba ahora, e xa que para nós, e o temos defendido moitas veces, moitas das partidas que van no gasto corriente son tamén inversión, xa que nós consideramos a inversión nos servicios sociais, a inversión en educación, a inversión en cultura, pero efectivamente pois forman parte do gasto corriente, que son os 3.200.000 euros, que é a partida que se leva a maior parte, o capítulo que leva a maior parte no orzamento municipal. Deses, e volvendo un pouco tamén ao que falábamos antes con respecto á subvención do plan da Diputación, eu decía que se ve, obviamente, no anexo de inversións, en donde está financiado con recursos propios non afectados, precisamente por eso, porque non estamos xustificando con obras o que nos dá a Diputación. Igual que non xustificamos con obras, e por eso así yo decía outro día, o que nos dá o Estado na partida de participación de tributos no Estado, que é 1.319.000 euros, e que ningún gano, digamos, se cuestiona, sino que efectivamente forma parte de todo ese global, ou o Fondo de Cooperación da Xunta de Galicia, 297.000 euros, é dicir, son ingresos. Igual que son ingresos, pois o que se recauda do IBI, pois 1.250.000 no IBI urbana, ou no rústica, pois 310.000 euros, por poñer algunha das cantidades. É dicir, con todo eso que conformamos son 6 millóns de ingresos, con todo eso e obviamente máis partidas, e con eso que nos decidimos é como conformar a nosa proposta de orzamento. Polo tanto, dá igual, e iso o sigo defendendo, dá igual o que xustifiquemos nun lado ou noutro, senón realmente o que se reflexe despois no propio orzamento. E, efectivamente, 800.000 euros en inversións non é moito, pero, bueno, tamén non está mal. Xa digo, hai concellos que incluso nin siquiera poden chegar a estas cantidades. En todo caso, nós temos a oportunidade despois de poder utilizar os remanentes, que saben vostedes que non se poden incorporar na proposta de orzamento, e que despois, cando cerremos este ano 2017 e se faga a liquidación, veremos tamén o resultado deste exercicio, e veremos a posibilidade de efectuar os suplementos necesarios, en donde aí, basicamente, o que podemos facer son obras financieramente sostibles, como de feito estamos facendo neste ano. Les comentaba a vostedes o outro día que recentemente na última xunta de goberno pois por fin xa poidemos aprobar o inicio xa da licitación de numerosas obras que foron aquí, que viñeron a pleno para ser aprobadas, e tamén viñeron a pleno pois para ter a consignación de crédito suficiente, e unha vez obtidas todas as autorizacións, pois nos veremos con que vamos a estar realmente executando moitísima obra a principios do ano 2018, no primeiro semestre, que realmente se corresponde pois cos orzamentos e suplementos do ano 2017. Polo tanto, esa será tamén a vontade e a vocación no ano 2018. Igualmente, tamén estamos a expensas de ter noticias tanto positivas ou negativas dos fondos do IDAE, para ver tamén realmente as obras que hai que facer en melloras eléctricas, en melloras de iluminación. E en canto aos saneamientos, bueno, pois adiantábamos antes que estábamos tamén a piques de facer licitar varios proxectos de saneamientos, proxectos máis importantes para realmente, bueno, pois acabar de completar determinadas zonas. Efectivamente, nos sigue quedando Lubre, en donde todavía estamos coa tramitación do proxecto que entronca o saneamiento existente coa conexión coa depuradora. Todavía sigue en tramitación, de feito, ainda acaba de chegar un informe a semana pasada, e iso todavía tardará bastante, xa que temos despois que iniciar o procedimento de expropiacións e demais. O importante é que vai seguindo o seu curso, e que veremos, bueno, pois eso de, en canto se poida, pois tamén traelo a pleno para dotalo económicamente.
moito me temo que non será nos primeiros meses, e incluso dubidoso que o mellor poida ser incluso no 2018, pero bueno, o gallá. Ben, eso, en canto ás inversións, se propoñen unha serie igualmente de inversións sin especificar xa que efectivamente non hai todavía proxectos, e non solamente os 300 para mellora de seguridade viaria, 365.000 euros, que sería aproximadamente o plan que acabamos de aprobar da Diputación, e a maiores 90.000 euros. Tamén se propoñen partidas para reforzo do alumbrado pequena, xa digo, estamos a esperas do que resulte do IDAE de 50.000 euros, sinalización turística 10.000, renovación de beirarrúas, tamén vamos a licitar agora o proxecto que veu aquí a pleno de renovación de beirarrúas en Guísamo, e agora pois continuamos con esta renovación de beirarrúas. Xa digo, non están feitos todas os proxectos, e por eso tampouco aquí se fai referencia explícita a elos. Tamén unha partida para inversión en parques infantís para a máis que renovación, a adecuación dos existentes, que tamén era unha das demandas que se facía a través da participación nos veciñal nos orzamentos deste exercicio. Así mesmo tamén pois a reposición e acondicionamento das escolas unitarias, bueno, pois despois de moitos anos necesitan tamén que pintemos as escolas, e probablemente pois tamén traíamos no seu momento pois tamén algún suplemento para algunha partida máis relacionada con educación. Igualmente, ahora mismo estamos levando unha serie de un proxecto coa renovación de pistas polideportivas, que salirá tamén, se aprobará esta semana, e salirá a licitación tamén estes próximos días, e aquí traemos igualmente unha proposta tamén de cerca de 40.000 euros para o mesmo, e tamén para outras partidas de deportes e demais. En canto a partida o capítulo de gastos de persoal, que con un 30,16%, 1.852.000, aquí, xa digo tamén, tal e como se di na propia memoria, non se está contemplando o incremento da posible aprobación da RPT, xa que non está aprobada de xeito definitivo. Tivemos no pleno pasado unha aprobación inicial, pero non temos a aprobación definitiva. Cando esta sexa xa real, pois terá que vir tamén unha modificación orzamentaria a pleno no seu momento. E tamén relacionado tamén con este punto, e, bueno, xa que en acta tamén se recollía ben, pero está tamén recollendo algunha cuestión, si me gustaría indicar algo que se recolle na acta e que se falou no pleno pasado, e era referida a determinados postos e determinados traballadores que se citaba que teñen especial disponibilidade, se permite conciliar e además poden compensar as horas dos plenos cando teñen que facer un horario de 40 horas semanales. Bueno, quero que conste tamén en acta que iso non é certo, xa que a especial disponibilidade non implica a especial dedicación, e aquí os traballadores fan 37 horas e media e todo o mundo compensa as horas que fai de máis. E con temas de conciliación o mismo, quen ten fillos menores, pois tamén concilia, excepto en casos moi puntuais por necesidades do traballo. Polo tanto, as cuestións relativas a capítulo de gastos de personal realmente van ver as súas modificacións despois no próximo suplemento. Xa digo, a plantilla deste exercicio, que tamén foi negociada na mesa de negociación, como se cita, do día 7 de novembro, é a mesma, como non podía ser de outro modo que a do ano pasado. E despois tamén facer unha mención ao gasto corriente con leva, pois as partidas máis grosas, que son as partidas de auga, de abastecimiento, de saneamiento, pero esas son partidas que teñen o seu reflexo tanto nos gastos como nos ingresos. Entonces, bueno, digamos que por un lado entran e por outro lado salen. Isto é así.
O máis grosso é sempre os programas relacionados con servicios sociais, o programa de dependencia e demais, pero bueno, se mantén na mesma línea. Nese caso, xa me adianto que en algún momento se pode decir que os orzamentos son continuistas, bueno, e que efectivamente se continúa cos mesmos programas. Eso sí, se incrementa e se fai un incremento en dúas partidas moi concretas, e no tema de formación, en donde, visto pois as solicitudes, a cantidad de solicitudes que están tendo os cursos formativos que realizamos o Concello, con fondos propios tamén, neste caso, pois vemos a necesidade de incrementar a partida, xa que algún probablemente requira incluso dun maior coste para o ano que ven, e tamén unha partida relacionada co medio ambiente, para tamén potenciar pois a gran labor que se está a levar a cabo por parte do voluntariado, que está ademais moi animoso con este tema, e realmente porque creemos tamén que é un tema dun compromiso tamén pola nosa parte. E ben, estas son realmente pois as líneas principais do orzamento, da proposta do orzamento para o ano 2018. Ten a palabra a concelleira non escrita. Pues yo no le voy a decir que son continuistas, porque ya lo dice usted. Pero sí que le voy a repetir una frase, bueno, una expresión suya que está en el anexo de alcaldía, que la inversión desciende en la medida que desciende el presupuesto. El del año pasado el presupuesto fue mayor debido a un incremento de recaudación, concretamente en la partida del IBI, y ya le digo, no lo digo yo, lo dice usted misma en la memoria de alcaldía, en la página 161. Enlazando con el punto anterior, el POS, usted destina a inversión en los presupuestos 812.000 euros, de los que 365.000 son recursos afectados de la Diputación. ¿Sí? Entonces, ya me queda con esto 447.000. Si a esto le resto los 209.000 que destino del POS a gasto corriente, ya que de no ser así, ese gasto corriente habría que pagarlo con recursos propios, resulta que de lo que destinamos de recursos propios a inversión queda reducido a 236.000 euros. Y para más esto, como esto hay que modificarlo en cuanto esté definitivamente aprobada la RPT, que supone un incremento salarial de más de 200.000 euros, pues al final resulta que la inversión en Bergondo será nula. Es decir, seremos un ayuntamiento que gasta todo lo que recauda, un ayuntamiento de pura subsistencia. Pero qué listos somos. Sí, total, la oposición ni mira ni entiende los presupuestos. Seguro que son algunas de las frases que saldrán por su boca. Es por esto que me parece que este cambalache legal, bien arguciado por otra parte de cara a venderlo en prensa, solo es posible por su mayoría absoluta, ya que si su socio estuviera en este lado, seguro que sería el primero en tirarle los presupuestos por la borda. En resumen, y aparte de todo esto, que estos son los presupuestos menos participativos y menos transparentes que hemos visto en los últimos años, en los que, por cierto, a pesar del paripé que ustedes han hecho por las parroquias, casi nadie se ve reflejado en ellos. Y ya no hablemos de la oposición, a la que, como viene siendo habitual, se le ningunea. A pesar de que ustedes en conjunto, y hablo de PSOE en Masanova, que forman el gobierno municipal, representan el 46-48% de la población, claro, por culpa de esa tan criticada ley de ON, son 7 y esto les faculta para hacer lo que les plazca. Quiero insistir y quiero que me aclare de qué partida va a detraer los 200.000 euros de esa modificación presupuestaria que tenemos que hacer con la RPT, porque yo entiendo que solo cabe del capítulo 4 de inversión. Y también que nos explique la premura repentina y en tan corto plazo de traer estos presupuestos cuando otros años, y sin justificación ninguna, los ha traído, y sin motivo aparente, fuera de plazo. Nada más. Ben, pois non lle vou decir que non sabe ler os presupostos, pero sí que evidentemente que hai unha interpretación obviamente partidista pola súa parte e que non é de todo real. Ben,
Di vostede que efectivamente, e así figura no anexo de inversións, o plan de mellora e seguridade viaria 365.000 con fondos con recursos afectados. Acabamos de ler a proposta e na proposta do POS se di o financiamento de investimento, Deputación 205.084,84, Concello 115.296,86. Ben, polo de pronto, a eses 365.000 euros vostede lle tería que quitar, porque aínda que sí figura no anexo de inversións e así ten que aparecer, xa que se non temos o recurso da Diputación non podemos facer esa obra, o que quere decir é que deses 365.000 euros, únicamente 205.000 están sendo financiados pola Deputación. Xa os outros 115.000 os vai a poñer o Concello. Polo tanto, as súas contas xa non lle están dando correctas. E además é que acabamos de ler, simplemente eso. É cuestión tamén de saber de onde salen os números. E será porque facer un orzamento non é unha cuestión de 2 días e que a nós nos leva bastante tempo velo, estudialo, ver opcións e ver hasta onde podemos chegar. Eu xa lle dixen que efectivamente a inversión non era a que nos tiñamos desexado. Unha vez máis, o único que se fai, polo menos dende a súa parte, e non sei ora o resto dos grupos, é criticar o orzamento, pero tampouco decir en donde farían vostedes os cambios e que é co que non están en realidad de acordo. Ou, neste caso, vostede. Porque, lle repito, temos un límite que son os ingresos e polo de agora tampouco oín a ninguén que tiveramos que subir os impostos para subir os ingresos deste Concello. Non é tampouco o que vamos a propoñer nós, por certo. Pero sí, repito, que tendo a posibilidade de facer as obras a través dos remanentes dos que despois tamén vostedes no seu momento criticarán que este Concello ten remanentes e que non os utiliza e demais, a pesar de que os utiliza cos condicionantes de que nos obliga a lei e desde os momentos que nos obliga a lei, polo tanto, si estamos facendo bastante máis obra da que realmente figura e da que figurará tamén aquí. De onde se vai a detraer 200.000 euros de vostede? Lle comentamos xa no anterior pleno. O incremento vai a ser de 60.000 euros, e non lle dixen eu nunha comisión informativa. Incluso lle dixeron outras persoas. Faremos un suplemento de crédito e, unha vez máis, como temos remanente, polo tanto, pois imos facer ese incremento no capítulo de gasto de persoal. Non imos a facer unha transferencia de outros capítulos. Por tanto, eses 812.000 euros teña vostede a tranquilidade de que van ir para inversións, polo menos así a bote pronto. E creo que con eso, pois xa lle digo, fala vostede de que a oposición foi ninguneada e demais. Bueno, eu xa lle digo, cando outras veces se trouxeron aquí tamén propostas de orzamentos e demais, o que se obtivo tamén, bueno, pois foi un no, e cando se intentaron tamén outras veces negociar orzamentos, pois ás veces incluso tamén foi un no. Polo tanto, esta é a proposta que se fai dentro do grupo de goberno e xa digo, pois non é que nos ningunemos, de feito temos en conta moitas das súas aportacións que fan durante todo o ano e que son tamén cuestións que nós tamén temos en conta. Mire, se me permite... Perdón, e unha cuestión máis. Traelos a prisa e correndo, é que non nos estamos traendo a prisa e correndo, os estamos traendo no último pleno que facemos do ano, incluso o desexable tería sido que tiveran vido en novembro, non estaba rematada a proposta e por eso non, senón para que entren en vigor en xaneiro, ese é o plazo natural. Por lo tanto, traemos os orzamentos realmente cando creemos que se debe traer e cando xa temos a proposta finalizada. Vale, usted empezó diciéndome que mi interpretación era partidista no sé de qué, pero yo no tengo partido, primer punto, vale, que tampoco era real, entonces yo creo que sé interpretarlos bastante bien. Dice que no es cuestión de 2 días el hacerlo. Nosotros hemos tenido, los que hemos tenido de martes a martes, que otros ni siquiera, para poder verlos y estudiarlos. Y luego le diré
que en el capítulo de presupuestos es partida doble. Entonces, si usted incrementa el gasto de personal, será a costa de otra cosa, ¿verdad? Porque ese incremento de dinero de personal lo tiene que pagar con algo. ¿Con qué lo va a pagar? Acabo yo de decir. No, pues no lo entiendo. Porque... Acabo de decir que faremos un suplemento con remanentes. Para pagarle al personal gastamos ese suplemento que le vamos a decir que usted no destina a inversión, pero es que pues es lo mismo. Pues es lo mismo, gastamos el dinero de nuestros vecinos en lo que sea, menos en inversión, en todo. Y segundo, lo de que usted está diciendo, sí, en la comisión me dijo 60-70.000, en el pleno yo le dije, esto no es verdad, no son 60-70.000. Cuando usted tenga... Yo vuelvo a reafirmar, está usted equivocada. No, está usted equivocada o me está mintiendo, que es diferente. No, ten vostede un dato que non sabe interpretar. Bueno, mire, porque non entendeu me voy a callar, me voy a callar, porque yo le he dado la cifra total del incremento de personal con el puesto de tesorero, sin el puesto de tesorero, sin policía, con policía y con todo lo demás. Y le estoy diciendo que sin tocar, sin incremento de puestos son 133.000. O dato que lle transmitiron non lle souberon explicar. No sé bien. Non lle souberon explicar o dato que lle transmitiron. Si hacer lo que pensaba hacer o decir que, bueno, que me diga que no sé interpretar los presupuestos, igual le digo que usted tampoco. No. Ya está. No, o que lle digo é que esa cantidade ya dixen no seu momento e ya volvo a decir. Nada máis. Vale. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Usted mismo acaba de decir que lle leva moito tempo preparalos, consensualos, e os demais grupos da oposición tamén nos gustaría o mesmo. Como ben acaba de decir a señora concelleira, nunha semana non é suficiente para que estudiemos uns orzamentos tan importantes como isto. Canto querería vostede? Canto é o legal? O legal está dentro da legalidade. Sabe usted perfectamente que está dentro do legal. Vale. Pero usted antiguamente isto non o facía, tempos atrás. No, tempos atrás nos daba máis tempo. Sí, estudiaba, sí, usted o sabe perfectamente. No, isto pasa máis reciente, vale? É dicir, si sabemos que está dentro do legal, que está. Pero creemos que os orzamentos, igual que usted di que lles leva moito tempo consensualos, estudialos, a nós nos gustaría o mesmo, vale? Non en unha semana aí te sala. Intentaremos, polo tanto, a próxima vez trasladarllos con máis tempo. Vale. Depois de que os grupos da oposición contamos en eso, non sei que grupos. Noso grupo, desde logo, nadie nos preguntou, nin creo que das propostas que posamos que vayan aí ninguna. Eu creo que sí, señor concelleiro, incluso nos propios plans de asfaltados de camiños estamos tendo en conta cuestións que vostedes continuamente están incluso propoñendo a través dos rogos e das preguntas. O sea, nos escoitamos o que se di. Outra cosa que a actuación que non sexa puntual no mes seguinte, pero ao final se reflexe precisamente cando se ten crédito. Sí, bueno, ya. Aparte de todo eso, claro, non estamos de acordo en moitos dos puntos, entonces non vamos a repetir punto por punto que non estamos de acordo, entonces noso voto vai ser en contra. Ten a palabra a voceira de Veciños de Bergondo. Nos ratificámonos cas palabras da concelleira escrita, polo tanto tamén o noso voto vai ser en contra. Ten a palabra o voceiro de Anova. Un comentario ao fío do que dicía a señora Sanjurjo. É certo, nos como grupo temos votado en contra moitas veces dos orzamentos, non sei que expresión utilizou vostede exactamente. Que los tiraba pola borda. Tiraron pola borda. Que sería el primero, sí. Tamén é certo... Pero estaba hablando del poste, de destinar a gasto corriente, non de los orzamentos. Sí, ben, pero quero dicir que é certo que tamén temos votado en contra, non sei se os primeiros ou segundos en facelo, pero tamén temos acordado algún orzamento, e negociado algún orzamento. Incluso houve algún ano que non o pudemos acordar, por circunstancias que non veñen ao caso, que a nosa intención era acordalos. Entón, non é... Quero dicir que vostede o di como se a nosa tónica habitual fora esa. Non era esa a nosa tónica habitual. Era as dúas cousas, dependendo das circunstancias dese ano. Usted nunca aprobó los presupuestos hasta que formó parte del equipo de gobierno. Nunca, porque usted... Pero usted y yo llegamos juntos. No, de verdad que no, que no.
Bueno, ya lo comprobaré, pero yo le puedo decir que no, ¿eh? Bueno, serían negociadas por una abstención, eso sí, porque es lo mismo que he hecho yo siempre. Yo es la primera vez que voto en contra. Yo también he negociado por una abstención, como usted, igual. Pero non, iso non é votar en contra, nin tiralos pola borda. Tiralos pola borda é votar en contra. Yo estoy claramente. hablando, le estoy hablando del POS. Usted lo ha tirado por la borda más de una vez. O pos no, o pos unha vez. Bueno, pues una vez, por lo menos E hasta una vez. creo que non estaba o señor concelleiro como representante do seu grupo. Bueno, que más Normalmente Ahora, si yo estoy en un grupo, normalmente mis o plan servicios de del obras e grupo. servicios non se aprobará por unanimidade, pero polo menos é unha abstención, é o habitual, unha abstención por parte dos grupos da oposición. Extrañame. Creo que solo una vez ellos han votado en contra y no sé si Tampouco vecinos entendo el moi ben año o pasado debate en que también votó consiste. en contra. Non sei moi Los ben en que demás consiste o nunca debate. Bueno, hemos votado, ímonos, pero bueno, volvemos eso ao debate, por favor, No tiene mayor importancia. do orzamento. E despois outra cuestión. Mire, efectivamente, decía vostede, na oposición, sí, dice moitas cousas, e fanse moitas cousas. E unhas son acertadas, e outras non. É unha das cousas que se vai aprendendo cando un dá o salto, o tránsito, digamos, é que un goberno, sexa o que sexa este goberno ou o anterior ou os futuros gobernos, cando traen un orzamento quererían traer, en vez de 800.000, quererían traer 1.300.000 como ano pasado, ou 1.500.000 ou 2 millóns. Que goberno non quixera facer eso? Falo a nivel municipal, da Xunta, a nivel estatal, todos os gobernos queren traer o millor, porque é algo que, lóxicamente, vende, para entendernos, vale? Indo ao vulgar, vale? Entón, pois, sí, na oposición dice moitas cousas. Asumo que se din moitas cousas e que nos equivocamos cando se din. Pero usted me lo está diciendo, venden. Entonces, a estos presupuestos hay muchas maneras de darles la vuelta y ustedes han hecho unos presupuestos que parece que las elecciones son el 2018. Pero, mire, ai, Dios mío, eso xa é unha interpretación xa moi enrevesada. A ver, os orzamentos, repito, e xa damos por concluído tamén o debate, son o mellor que se poden traer e poden ser discutibles e é o lóxico, ademais, discutibles perfectamente porque por eso defendemos a partidos distintos e por eso vamos en formacións diferentes e eso hasta aí obviamente é o lóxico. Ora, estar xa pensando en futuras eleccións e demais, mire, o orzamento que se trae, xa digo, podería ser moi mellorable se tiveramos moitos máis ingresos. Como non temos máis ingresos a día de hoxe, pois entonces nos temos que conformar con este orzamento. E xa digo, vostedes poderían dicir, bueno, pois nós non queremos invertir en educación, nós non queremos invertir tanto nos servicios sociais, nós queremos invertir máis pois en amañar máis camiños, é dicir, podería haber perfectamente ese debate que entra realmente no debate político e no debate dos orzamentos. Xa digo, pero non estamos para nada pensando nunha cuestión de venta, porque ademais hasta non é a palabra axeitada. Aquí os orzamentos se fan precisamente para, e iso creo que estaremos todos de acordo, para que despois as obras reflexen o mellor para todos os veciños ou a maioría deles. Creo que neso incluso poderemos estar de acordo. En todo caso, bueno, xa digo, moi mellorable. E en eso estou de acordo, me parece tamén con todos vostedes. Votos a favor da proposta do orzamento? Votos en contra? Abstencións? Ninguna. Ben, enténdese, por tanto, aprobada o orzamento. Ben, o punto número 4 é a dación de conta da sentencia do 24 do 10 de 2017 recaída no recurso contencioso administrativo ante o xulgado do contencioso administrativo número 1 da Coruña e a ratificación da resolución da alcaldía número 1154. Ben, a Comisión Informativa en xuntanza do 14 de decembro ditaminou favorablemente por maioría de votos e propón ao pleno a adopción
do seguinte acordo. Con data 24 de xullo de 2017, registro de entrada 5.453, recibiuse no Concello escrito do Xulgado do Contencioso número 1 da Coruña, no que se notifica que admite ese trámite o recurso ao contencioso administrativo procedimento abreviado 149 2017 interposto por María Pardo Facián contra acordo plenario do 25 de maio de 2017 desestimatorio do recurso de reposición interposto en materia de compatibilidade contra a resolución da Alcaldía número 452/2017 de 18 de maio desestimatoria descrito presentado polo interesado 26 de abril contratos de execución do acordo plenario do 30 de marzo de 2017. Por acordo plenario do 27 de xullo acordouse o persoamento do Concello no procedimento citado perante o Xulgado do Contencioso número 1 da Coruña en relación ao procedimento abreviado citado, exercitando este Concello a súa defensa, encomendando tal defensa a representación ao letrado asesor xurídico da Deputación Provincial da Coruña don Ramón Valentín López Rei ou calquera outro letrado adscrito a dita asesoría xurídica de conformidade co disposto no artigo 4b do Regulamento de Asistencia Xurídica, Económica e Técnica aos entes locais aprobado pola Deputación Provincial da Coruña a sesión do 25 de maio de 1978 e publicado no Boletín Oficial da Provincia número 245 de 25 de outubro. Con data 30 de outubro de 2017 notifica esa sentenza do Xulgado do Contencioso Administrativo número 1 da Coruña no citado procedimento abreviado 149 no que seu fallo dispón. Fallo que debo desestimar el recurso ao contencioso administrativo interposto por doña María Pardo Facián contra o Ayuntamiento de Bergondo representado por letrado da Deputación Provincial da Coruña en asistencia ao municipio e sobre personal mantengo a resolución recurrida. Con data 29 de novembro notifícase polo letrado asesor xurídico que con data 27 de novembro de 2017 foi notificada a dilixencia de ordenación de data 23 de novembro ditada polo Xulgado do Contencioso número 1 da Coruña polo que se admite o recurso de apelación interposto por María Pardo Facián contra a sentenza do 24 de outubro. Visto o artigo 21.1 da Lei de Bases de Réxime Local en exercicio das miñas funcións ditouse a resolución número 1154 2017 de 1 de decembro que se transcribe literalmente. Vista a sentenza do Xulgado do Contencioso Administrativo número 1 da Coruña de 24 de outubro de 2017 recaída no procedimento abreviado 149/2017 interposto por María Pardo Facián contra o acordo plenario de 25 de maio de 2017 desestimatorio do recurso de reposición interposto pola recurrente en materia de compatibilidade contra a resolución da Alcaldía número 452/2017 de 18 de maio desestimatorio do escrito presentado polo interesado 26 de abril de 2017 contra actos de execución do acordo plenario do 30 de marzo pola que se desestima íntegramente o demandito recurso contencioso administrativo visto escrito do letrado asesor xurídico da Deputación Provincial da Coruña de 29 de novembro, polo que se comunica que con data 27 de novembro foi notificada a dilixencia de ordenación de data 23 de novembro editada polo Xulgado do Contencioso número 1 da Coruña, polo que se admite a trámite o recurso de apelación interposto por María Pardo Facián contra a sentenza do 24 de outubro, visto o artigo 21.1 da Lei de Bases de Réxime Local, no sentido das miñas funcións por a presente resolvo. Primeiro, que se procede a formular oposición ao recurso de apelación presentado pola representación procesal de María Pardo Facián contra a sentenza do 24 de outubro de 2017 do Xulgado do Contencioso Administrativo número 1 da Coruña recaída no procedimento abreviado 149/2017 exercitando este Concello a súa defensa e representación e encomendando tal defensa e representación ao letrado asesor xurídico da excelentísima Deputación Provincial da Coruña don Valentín López Rei ou calquer outro letrado adscrito a dita asesoría xurídica de conformidade co disposto no artigo 4b do Regulamento de Asistencia Xurídica, Económica e Técnica aos entes locais aprobado pola Deputación Provincial en sesión do 25 de maio de 1988 publicado no BOP número 245 de 25 de outubro. Segundo, comunicar o presente acordo ao organismo provincial ao mesmo tempo facilitar que cantos antecedentes sexan necesarios por ser sindicados e terceiro, someter o presente acordo a ratificación do Pleno do Concello na primeira sesión que este celebre consonte co disposto no artigo 21.1 da Lei de Bases de Réxime Local. Dada conta da sentenza do Xulgado do Contencioso Administrativo número 1 da Coruña no procedimento abreviado 149/2017 visto o artigo 22.2 da Lei de Bases de Réxime Local, propón o Pleno a adopción do seguinte acordo. Único, ratificar na súa integridade a resolución número 1154 de 1 de decembro de 2017 consonte co disposto no artigo 21.1 da Lei en relación co 22.2 da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local. Ben, pois como di o punto, damos conta da sentencia e despois a parte de acordo, que é esa ratificación para formular a oposición ao recurso de apelación e volver a delegar pois esa representación tamén na Diputación Provincial. Un tema de pleno e por iso, bueno, pues ten que vir a pleno. Enterada de dar conta e voto favorable a continuar con el proceso. Sí, voto a favor. Sí, lo único que dado que existe este servicio que la Diputación ofrece a los concellos para el asesoramiento jurídico que implica que al Ayuntamiento no le cuesta ninguna contratación
en un despacho jurídico, como sí ha realizado con otros muchos procedimientos que tienen curso, utilicen y continúen por esta vía a la medida de lo posible, que ya sé que no siempre se podrá hacer, pero usted solicítelo y ya nos lo denegarán. El hecho de que, pueda representarnos la Diputación con sus servicios jurídicos en cuantos procedimientos contenciosos tenga este concello, que no son ni uno ni dos. Muchas gracias. Voto a favor. Ben, como lle dixen o outro día, pois iremos decidindo tamén conforme vayan surdindo pois máis contenciosos si se elevan ou non, e precisamente, pois porque tamén hai que racionalizar incluso tamén os servicios públicos. Nos estamos, incluso creemos que é un orgullo tamén, como lle comentaba outro día, pois ter o servicio de asesoría xurídica, o servicio realmente de asistencia, non asesoría xurídica, incluso o servicio de asistencia a municipios, que realmente o fin propio da propia Diputación. Ten a palabra o Ciro de Anova. Por tanto, votos a favor da proposta, sí, da ratificación. Vale. E ben, aínda que era sesión extraordinaria, e xa que non temos a sesión ordinaria, pois como lles comentara a última vez, incluímos o apartado de rogos e preguntas, e dou contestación pois a dúas preguntas, porque o resto eran rogos formulados polo Partido Popular no pleno anterior. Unha era... Parécenos que chegamos tarde á colocación do alumeado navideño, e cando teñen pensado colocalo, recalco que estas eran as preguntas que estaban feitas no pleno de novembro, non? Tamén para que conste. En aquel momento estaba xa iniciado a licitación do contrato e nós xa poñemos efectivamente un pouco máis tarde. Entendemos que, tampouco ten por que ser a primeiros de decembro, pero a vista está en que sobre o día 14-15 de decembro pois é cando se empeza, cando poñemos no propio contrato que se coloque o alumeado navideño. E despois outra pregunta era que en canto ás restriccións da auga pola seca, se xa se tomou algunha medida. Efectivamente era unha pregunta, e se iba a informar aos veciños, era unha pregunta moi acertada no pleno de novembro. O que lle podo decir é que xa en aquel momento, e agora continuamos igual da mans de Augas de Galicia, tendo reunións na propia delegación da Xunta, e en aquel momento, e de feito incluso por agora, as medidas que se estaban tomando a cabo eran sobre todo detección en caso de fugas, reducción de presións e demais. Non estábamos en aquel momento no nivel de ter que facer cortes de auga aquí en Bergondo todavía, e saben que tamén hai esa posibilidade que se estudia do trasvase dende Meirama, que esa é unha demanda que realmente se sigue solicitando por parte dos concellos de toda a contorna e que nos abastecemos do embalse de Cecebre. Algún rogo ou pregunta máis? Pois ben, levantamos a sesión. Ustedes.